Bueno, pois no mundo da música empecé hai como uns 5 ou 6 anos, que gracias a unha antigua compañeira de traballo, Rosa Fontao, que por certo mandolle saludos desde aquí, pois nada, deu unha oportunidade de que me presentara a orquesta onde ela estaba traballando, e bueno, pouquinho a pouco fui evolucionando e conseguindo irme abrindo un poquinho de mercado no que é no mundo musical. Pois no mundo da música comecei hai 6 anos en un karaoke pinchando pistas, despois marcheime para o que é unha orquesta e pouquinho a pouco fui evolucionando hasta ahora estar no concurso de recanteiros en Luar. Pois síntome moi cómodo, porque tanto a produción como todo o que é o equipo de Luar trátanos super ben, fannos sentir realmente como personas, o sea, non nos ven como un producto, están pendientes de que disfrutemos, de que aprendamos, de que consigamos contactos, o sea, realmente que se involucran moitísimo con nos, e iso é realmente o que merece a pena en todo eso. Pois sentime super nervioso, o sea, foi algo que, aínda que estuvera en orquestas, non ten nada que ver, nada. Foi unha experiencia totalmente distinta. Cheguei no momento ao escenario, vime con toda a xente ali, cas cámaras, e non sabía nin por onde meterme, pero realmente ao principio da actuación non, pero según foi avanzando a actuación fui disfrutando, e xa cando acabei a canción dixen, por que non podo cantar ahora outra, me cago na leche. A valoración do xurado pareceume correcta, creo que ao mellor deronme máis do que realmente me merecía, porque eu cando cheguei a miña casa vin o vídeo e dixe, buf, pero tiveron moito en conta o que é factor nervios, o sea, deronse conta de que estaba un pouco desubicado ao principio da canción, a dicción bravío, que non tal babrio, o sea, salióme de todas as maneiras, menos realmente o que tiña que cantar. Bueno, pois o que máis valoro do que realmente o xurado que son 3 profesionais que cas súas críticas constructivas realmente me van a axudar pouquinho a pouco no que é o meu camiño no mundo da música, porque eles sempre te poden aconsellar, pois mira, isto está facendo mal, aquilo poder facelo de outra maneira, e realmente, pois sí, sentime moi gratificado co que é a valoración. A gorra? Non a vou quitar, non flipes, É como unha especie de rebelión que fai Gasparizan en plan de, pois eu poñome gorras, sea con traxe, con bufanda, con pijama ou co que realmente queiras. E dalle xeito para que realmente quede ben, e que a gorra luzca. Bueno, saludar a Ourense Sur, o que é a miña familia por estarme apoiando, ao meu clube de fans e a xente do Luar por facer o posible de que pouquinho a pouco nos vayamos dando a conocer.